como cada 28 de xuño, data na que chegaron no seu día os restos de Alfonso Rodríguez Castelao a Galicia, a nosa comunidade ten unha cita importante cos galegos e galegas que merecen ser recoñecidos polas súas traxectorias en moi diversos ámbitos. A Igrexa de Santo Domingo de Bonaval acolleu a entrega das medallas Castelao nunha cerimonia que asistiron numerosas personalidades e na que non faltou a foto de familia diante do Panteón de Galegos Ilustres. En 35 anos nunca sucedera que todas as galardoadas foran mulleres. Elas foron desta vez as protagonistas polos seus distintos logros. Recibe agora a medalla Castelao. Marisa Crespo polo seu traballo como cardióloga. Miña nai quería que eu fose mestra como ela. E eu estudiei medicina como a miña irmá. Nunca me arrepentín. Non imagino mellor profesión que a de curar as doenzas, aliviar o sufrimiento e alargar a vida. Ata os 9 anos, fun a unha escola unitaria no medio dun monte, sin luz eléctrica nin camiño asfaltado. Pero tiñamos amplias ventanas e moita imaginación. Aquel idealismo levoume a soñar cun tempo mellor en todos os sentidos. Jean Picard, por seguir coa súa loita a través de Stop Accidentes. Nosotros non somos héroes, solo somos víctimas, actores de la sociedad civil, que se comprometen y defienden los valores de la solidaridad, de la convivencia, del respeto a la vida de los demás, en la movilidad. Nuestros seres queridos son nuestra memoria y su memoria traza el camino. Teresa Portela, polos seus triunfos deportivos como piragüista. Gracias por permitir, con esta medalla, ver na miña filla o orgullo hacia a súa nai, pero sobre todo por poder mostrarlle a medalla de Castelao, símbolo de esperanza para as novas xeracións de mulleres, que poidan ver que con loita poden chegar moi lonxe e conseguir todo aquilo que se propoñan. Benedicta Sánchez, polo seu papel aos 83 anos na película de Oliver Lache, O que arde. É un prazer para min compartir este momento con personalidades tan distinguidas ao lado das cuales me sinto, como decía o meu paisano Don José María Díaz Castro, unha erva pequerichiña. Pero tamén en palabras del, o universo sería máis pequeno sin min. E as herdeiras de Galicia, polo seu gran traballo nun sector esencial na nosa comunidade. Hoxe, máis que nunca, nos sentimos parte dunha forma de entender Galicia, na que a cultura e o pensamento é a sociedade que recoñece a labor das herdeiras. Unhas profesionais que pasamos desapercibidas moito tempo, por o meu gusto, demais. Pero que duns anos para aquí fomos quen de ir gañando o verdadeiro posto que ocupamos. Por fin se sabe que somos imprescindibles. O presidente da Xunta quixo destacar que estamos a vivir un rexurdimento que leva nome de muller. Chegamos así ao terceiro rexurdimento que ten o selo da muller galega. A muller estivo presente no primeiro e no segundo rexurdimento, pero moitas veces nunha inxusta posición subordinada e obrigada a pospoñer indefinidamente as súas reivindicacións. O feminismo democrático quere ser copartícipe na dirección da sociedade. De aí que sexa unha posición inaceptable a de aqueles que ven nas políticas de igualdade unha agresión. Así Alberto Núñez Feijóo mostrouse orgulloso porque a muller recupere o seu protagonismo.
todos temos a obriga de participar neste rexurdimento que ten nome de muller. Galicia é unha patria, é unha matria. A nosa comunidade conxúgase en singular e plural, en masculino e femenino. Galicia é máis grande porque a muller galega recupera o seu protagonismo. Faino grazas á loita das precursoras, a estar integrada nun espazo europeo que garante outro lugar do mundo, que defende a igualdade, é unha democracia que debemos cuidar e debemos valorar sen descanso. Faino tamén como consecuencia de pequenas conquistas que contribúen a un gran triunfo sobre a ignorancia, sobre a incomprensión, sobre o fanatismo que tivo como vítimas as mulleres. A cerimonia solemne contou coa actuación de Cantigas e Agarimos, que pechou o acto co himno de Galicia.